imos para Teo e imos ver se Antonio Mosquera ten algunha pista do paradoiro dese xabaril riquiño e mansiño, eso sí, que anda polo concello de Teo. Antonio, víchelo xa. Efectivamente, compañeros, calquera día lle pasa por diante da casa de Roberto, iso é certo. Estamos aquí na parroquia de Calo. Achégate, Javier, estou con Javier e con Mari Carmen, estamos na parroquia de Teo, perdón, na parroquia de Calo, no concello de Teo, na aldea de Casalonga. Por certo, parabéns ao equipo de fútbol de Calo, subcampeón da Copa do Sar. E estamos aquí porque hai misterio en Teo, compañeros, misterio en Teo porque hai un xabaril ou xabarila, que non se sabe, dixeron por aí que era femia, que anda campando as súas anchas, pero por aquí. Aquí, compañeros, estamos moi preto da Nacional 550, xa sabedes, a xente que non teña o mapa na cabeza, estamos entre Santiago e Padrón, Nacional 550 a nada, a 10 metros está a Nacional, e hai un xabaril, Javier, que camiña por aquí, pasea como un veciño máis con toda a pachorra. Xo vistes varias veces. Sí. Ten moita tranquilidade, é como se fora manso. É dicir, é un animal que, ao mellor, non é salvaxe. Home, relativamente debe ser, pero ele é moi manso, non escapa, porque non é como outros que andoveron por aquí que escapaban... Por aquí xa veu máis xabaril e non era como este. Este prácticamente só lle falta saudar, dicir boas tardes, boas noites, non? Sí, porque se ve no vídeo que está por aí que é manso. Vas ti camiñando, non se asusta, pasea con toda a pachorra, creo que estamos vendo vídeo en imaxes, compañeiros, e ademais está o detalle dos crotais, dos pendentes eses, non? Iso é o que lle poñen o gando nas granxas, é dicir, terá dono este animal ou que? Sí, eso é que ten dono, ou é dunha persona, ou é dunha entidade, ou é da xunta, del jegue. Sabemos de quen pode ser, nin idea. Meu non é, desde logo. Desde logo non é, de Mari Carmen, teu tampouco é, non? Eu non teño animal ningún. Mira unha cousa, dixéronme que por aquí diante pasou varias veces, non? Que camiña todo por aquí, que che pasa pola leira, porque a leira que tes, Mari Carmen, é esta pequena, non? Aquí onde cultivas ti, non? É ese pequeño nomais. Estou che dando un pouco de sombra, voume colocar para non che dar sombra na cara. Mira unha cousa, pero de momento non estragou leira ningunha. Estáse comportando este animal, non? Ou estragou algunha leira? No, No. aquí non, porque eu aquí non teño, Ti tes este terreo nada máis terreo pequeno que che dá para ti para... 8 días, é namais. Bueno, pero xa está ben, non? É, namais. Pero de momento... As outras están en Vascos. Ah, tes outras leiras en outro sitio. Teño no Concello de Padrón. Ai, vale. Pero, Javier, estamos dicindo que este animaliño prácticamente estáse comportando ata agora, non? De momento sí, porque el cruza a carretera, vai dunha punta a outra da aldea. Pero só pasea, non foza, nin come as leitugas. Pola parte de abaixo fozou, sei que. Pero bueno, unha leira de patacas un pouco a un vecillo, pero non temos... Tampouco demasiado estrago. No. Quero mencionar, compañeiros, porque antes comentaba con Mari Carmen, voulle pedir un exercicio ao noso operador de cámara, Sito Torres, sen precedentes, que enfoque esa árbore caída, ese piñeiro que está ali atrás, porque aí caeu unha árbore, pero iso foi hai moito tempo. 3. Caiu, non sei en que mes foi. Pero ti dixéchesme, Mari Carmen, que era posible que os xabarís fixesen caer esa árbore. Por que sería? Por cando veron remexendo na raíz. E aí toda a pedra. Andan remexendo na raíz e iso fai que a árbore caia. Puido ter que ver, puido ter. Ao ver o aire, tiña moita cabeza porque non ves que altos son, como ese de aí. Ah, falas agora dos castiñeiros estes, son altos. No, dos piñeiros, ese que caeu foi un piñeiro. Ese foi un piñeiro. Pois sí, pero ese sería xa outro xabaril de hai tempo, non? Home, xa foi, xa debe de haber 3 ou 4 anos, eu xa non sei o tempo que hai. Pois, compañeiros, misterio en Teo, non sei se queredes aportar algo, Roberto Vilar, como veciño de Teo, non sei, Bueno, xa Javier que... Escoita, se hai que dicirle algo a Mari Carmen, digo yo, queredes aportar algunha cousa, compañeiros? Xa que insistes, Espera un momentinho, que nos van falar deste plató. Xa que insistes, teño que aproveitar, eu vivo aí hai moitos anos aí en Teo, e teño que aproveito para dar as gracias ao Concello de Teo porque este próximo venres teñen a ben, non sei por qué, nombrarme fillo adoptivo do Concello de Teo. A min, o pintor Rafael Romero e alguén máis importante que nós, que é a Asociación Teense pola Igualdade. Pero bueno, aproveito e dou as gracias ao Concello de Teo por ter a ben nombrarme fillo adoptivo, que non teño ningún mérito, pero bueno, gracias, moitas gracias. Estaremos aí o venres ás 7 da tarde no Concello, celebrando. Invita a esa xente, se quer vir ao Concello de Teo, que os invito eu. E o xabaril? Escoita, que están convidados que nomean ser a Roberto Vilar. Ser, sí. Serio. No, pero en serio, que os invito eu, que están invitados. Vai haber un pincho, un vino español.
Hai pincho. Pode ir, Mari Carmen non sabe. Mari Carmen, que non ten o auricular. Roberto Vilar, o noso presentador, que o nomean fillo predilecto, non? Fillo predilecto do Concello de Teo, que o venres vai a ver... Perdón, fillo adoptivo. Fillo adoptivo do Concello de Teo, que hai pinchos que corren da súa conta, que se quere ir, que está convidada, que creo que se... Tes coche, pero poñémosche un coche. Si fai falta. No, que nin tampouco. Non podes ir. Non, ilusión ninguna, polo que vexo. A intención é o que conta. No, pois se non hai ilusión nada. Se non hai ilusión pola vida, pois nada. Aí eu dixexe, xa ten vido da Filomena. Como? Filomena? Filomena. Que estaba veo que se cortara nunha man e que vendía leña. Filomena, a Machada, Filomena. Como foi a cousa? Filomeno temporal. Sí, sí. Ai, vale. A Temporal. señora que corta leña. A señora que corta leña. Que ven aquí o que andai. Pois Filomena tamén pode ir. Tamén pode É ir. verdad que Filomena é veciña miña tamén. Filomena con Bueno, máis que de ali. feito, claro. Quen anda aí, como é? Moitas grazas, Eu invito a todo o Concello, en nombre da alcaldesa, invito a todo o Concello aí. Po pincho. Tal non pago, a mí Todo que me concello convidado. Aí está. Espera un momentiño, que están falando agora, están falando agora. Espera un momentiño, Mari Carmen. Gracias, compañeiros, grazas. Todo o Aperta. Concello de Teo convidado. Bicos, Ahí está. compañeiros. Grazas, Fico moi grande. Grazas, Antonio. Queremos un xabaril. E que de feito o xabaril viuse pola zona de Casalonga, no Concello de Teo, que está moi propia Texexe, que é onde vive Filomena, a nosa amiga Filomena. No, se ando ao xabaril por o Teo, ten que andar polas miñas fincas, porque casi a mitad do Concello é meu. Nalgúna finca meteuseme seguro. Pois seguimos